Que tal, nerviosos? Sí, Nerviosos? sí, ansioso. Como se chama a A Biblia? ver si parece unha limusina, biblioteca Ion. Biblioteca Ion. Sí. E que foi o que máis vos chamou a atención? A mí me gustou o de Lego. O de Lego. A mí as manualidades. E a mí as manualidades. Aquí está el recuncho de manualidades que mola muchísimo. Porque ten moitas cosas. Está chupado, eso está viendo na Biblia. Está de na Biblia, a ver, fala de da Biblia. Esto está na Biblia. Hola. Saludos. Hola. A mí me gustó todo. Me gustan mucho los libros. A mí me pareció moi ben. Gustoume moito. A mí tamén, me pareceu que está como moi moderna. A mí, sobre todo, por gustaron as novas novidades que había de libros, tamén estaban moi chulas, así, tamén os recursos e todo eso. Botaron un montón de libros. Soy Paula y la biblioteca está muy chula y lo que más me gustó fue los cosas de Lego. Hola! Benvidos á nova biblioteca de Caín. Bueno, trouxeron os profes moitos libros que nos gustaron a todos e foi unha sorpresa, pois, vela toda reformada. Moitas grazas aos profes porque nos fixeron caso de traer sillóns e moitas cousas. E agora hai novos recursos como de Legos, iPads para buscar información nos ordenadores, para facer traballos nos ordenadores, xogos, manualidades, etc. Chao! Chao! Encantoume a nova biblioteca do CEIP de Caión. Temos un montón de libros novos que están ordenados alfabéticamente. Aquí hai de Harry Potter, tamén hai de Diario de Mickey e hai de moitas coleccións. Que tal a misión? Es que... Como que estás na Biblia? Seguro estás na Biblia? Sí, estamos... Sí. Seguro? Ah, vaya. Ahora sí. Ahora non? Ahora no. Sí, ahora sí. No, é trampa. Claro. Oh, mira ti onde estás. Estás na... Hai unha Biblia super chula, chea de libros interesantes e moitos recunchos. Podemos vir os papás cos nenos e aquí disfrutar dela, que os profes traballaron moito. Un bico a todos e animamos a vir. Es dicir, Víctor, gusta esa Biblia? Sí, moito. E a ti, Nieves? Tamén, despois de 8 anos, está moi guai, verdad, Biblia? Sí. A Biblia está moi ben. Bueno, hai que dar grazas aos profes por todo isto que nos fixeron. Ramón,
Pero, ti sabes a historia dun neno que de tanto ler quedou sin corpo? Non? Ah, non? Pois saliu onte nas noticias. Ai, sí. ¡Oh! Ramón, mate un corpo! ¡Ah!